Acompañante. 0 horas, 0 minutos. ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión. Buenos Aires, Argentina. O idioma é o principal signo dunha cultura. Quere iso dicir que un pobo que se alonxa do seu idioma alónxase da súa cultura. Quere iso dicir que a un pobo o que alonxa do seu idioma alónxano da súa cultura. Quere iso dicir que Galicia ten aínda hoxe os seus mitos, a súa tradición sen resolver, porque ten aínda sen resolver la aceptación do seu propio idioma. Xela Arias, 1988. Con estas palabras queremos iniciar hoy el programa dedicado ao Día das Letras Galegas. Hoxe imos pasar unha entrevista que fixemos con o gran escritor e presidente da Real Academia Galega de Letras, don Víctor Freixanes. E entre a entrevista irán anacos de palabras vertidas por Xela Arias, da súa poesía e da súa prosa. Queremos agradecer sinceramente á Escola de Teatro do ABC do Partido de Corcubión, que ha traballado connosco e hemos podido facer unha hermosa viaxe na letra, na vida de Xela Arias. Empecemos con este hermoso programa de hoy. ABC. Muy buenas tardes, buenos días, buenas noches. Teñan vostedes, hoxe é un día moi especial para nós, para a nosa institución, porque estamos facendo unha entrevista nada máis e nada menos que o presidente da Real Academia de Galega, don Víctor Freixanes, e conjuntamente con nosotros está o noso presidente de institución, don Carlos Oscar Ameixeiras, que entre nosotros tres imos facer un pouquiño de historia das letras galegas. E quero xa directamente dar a verba ao noso presidente, o señor Carlos Ameixeiras, para que el poda empezar.
Como di Daniel, bos días, boas tardes, boas noites, depende o momento en que a xente vai escoitar este programa. Víctor, douche a benvida ao noso programa de radio da ABC do Partido de Corcubión. E aproveitamos tamén para felicitarvos por a túa continuidade ao fronte da Real Academia Galega. Sabemos que tiveches un novo respaldo e sigues con este traballo. E coido que é unha moi merecida decisión. Alégrame a min e seguramente tamén aos amigos que temos en común, Nelly Espiño, José Vila, Carlos Brandeiro, amigos que temos en común e que quero facer esa referencia. Moitas grazas a vos polo convite. Para min é unha honra moi grande poder de vez en cando ter esta conexión cas colectividade, ca Galicia de Bos Aires, esa Galicia poderosa, con tanta tradición, con tanta memoria, e que sigue cos afectos e as lealdades tan vivas, non? O que vexo, Víctor, que vostede sempre, moito do que ten escrito, está sempre moi vinculado á emigración. Bueno, a última novela miña, que é esta de Cabalo de Ouros, pois a parte final da novela está moi centrada na migración a Venezuela. A muller, unha das protagonistas, viaxa a Venezuela e tal. É que a migración aquí, Daniel, a ver, as nosas familias, eu teño agora, vou cumprir en agosto 70 anos, pero na miña casa as familias falaban de Bos Aires, ou falaban do centro da Irmandade Galega de Caracas, ou falaban de Montevideo, como quen fala da Rúa do Lao. Sabían máis da calle Corrientes e da Avenida de Mayo, sabían máis disto que de Vigo, ou de... Bueno, de Vigo non, pero que de Madrid sí, pois pues seguro. Seguro. É así, sí. E entón para nós era unha... Ainda, mira, eu teño na cabeza, se algún día cando me voten da Real Academia Galega e me deixen en paz de ser presidente e poida volver a recuperar a vida normal, pois eu teño na cabeza unha novela dedicada á emigración, dedicada a Buenos Aires. Ainda non sei como se vai titular, pero dedicada a Buenos Aires. E unha das primeiras escenas é o vello Cordeiro aquel día, cando o vin esmorecer ali naquela cama no centro galego. O centro galego que non había nin luz, non tiñan nin para encender as luces dos pasillos. O día que morreu Cordeiro, eu estaba ali no centro galego, na habitación onde morreu o pobriño. Deme unha pena de carallo aquel día. Sí. Unha novela empezada con esa escena. O vello Cordeiro ali na cama e a Marina na porta, ali no corredor, que estivemos falando con ela moito tempo. Gostaríame facer ali un pequeno agregado. Estaría bo que nesa novela que vai escribir Víctor sobre a emigración e todo, que a ABC do Partido de Corcubión, a asociación que eu presido, estexa de algún xeito tamén ali con algunha capituliño. Buscaremos a maneira, Carlos, buscaremos a maneira. Se sabes que damos a volta e unha cousa e outra. Puxemos algúns nomes, podemos dar outros máis. Eu non quero deixar a ninguén no tinteiro, desde a Débora Campos e a María Rosa Lojo, pois hasta os compañeiros e amigos, e mesmo noviñas, rapaciñas novas que veñen do centro Galicia, do Colexio Apóstol Santiago, a visitarnos, e que son unha alegría, e a amiga Pereira dos Gromos, é dicir, eu que sei, o Demo Maior, é unha xente que o único que para nós, para min e para a miña muller Malós, o único que desperta é moita saudade. Teño moitas ganas de poder ter unha oportunidade de volver. Antes iba moito aí, porque na miña vida como editor pusemos en marcha algúns proxectos dende na Galicia de Bos Aires, pero, bueno, agora, pois, a vida teme máis atado a outras cousas, pero non vexo a oportunidade de poder dar un salto e poder darvos unha aperta grande a todos vos. Nestes tempos da pandemia, pois estamos todos un pouco descolocados, non? Pero as tecnoloxías como esta que estamos utilizando agora permítenos vernos e se non físicamente, polo menos espiritualmente, darnos unha aperta grande. Víctor,
Agradezcolle moito estar hoxe aquí, non? Gracias, Daniel. Ademais, souben de ti de casual, acabamos de recoñecernos agora, porque, non sei, viaxando así pola rede, por el YouTube, topei un programa, me parece que era da Televisión de Galicia, Alalá, onde había unha entrevista cun gaiteiro notable, e resulta que este, o cual, pois, bueno, é moi emocionante, decir, vernos así desta maneira, non? Agradezcolle moito as súas palabras, digo yo mismo, mas eu sigolle a carreira dende fai moito tempo, especialmente estando en el puesto que tiene, non? Que es nada más que o predecesor mismo de Manuel Murguía y de tantos otros presidentes que tuvo la Real Academia. Non me conteño. Non me conteño e abato os cormoráns contra das rochas. Non me conteño e abato rochas e cormoráns e abatibles e contidos. E asombraste, logo, observando se os farrapos che corresponden. Pois se non me conteño, era sobredose de inferno de contidos e abatibles e rochas e cormoráns inmensos. Como surxiu en Galicia a iniciativa de celebrar o Día das Letras Galegas? Mira, o Día das Letras Galegas, vou non decir así, é un dos grandes inventos da cultura galega do século XX, da segunda metade do século XX, porque o que empezou sendo unha iniciativa académica, a primeira celebración do Día das Letras Galegas, o 17 de maio de 1963, foi unha conferencia do profesor Ricardo Carballo Calero no Salón Nobre da Universidade de Santiago, unha conferencia dedicada a Rosalía de Castro, porque a primeira edición do Día das Letras Galegas, como saben, estivo dedicado a Rosalía de Castro, e ali 4 poetas mozos daquela, que eran pois Arcadio López Casanova, Carlos Casares, Xoana Torres, e pois fixeron Salvador García Bodaño, fixeron un recitaron algúns poemas de Rosalía, e despois houve unha especie de procesión cívica non eran moitos, pero era unha procesión cívica a cara a Ferradura, onde está a estatua de Rosalía de Castro. Bueno, eso foi o primeiro Día das Letras Galegas. Tivo, bastante, porque era unha novidade, tivo bastante repercusión nos xornais, pero, era unha cousa moi académica. Bueno, pois o que inicialmente foi iso, un acto académico, pouco a pouco foise enchendo de contido e, sobre todo, de participación cívica, de tal maneira que hoxe o Día das Letras Galegas é un acontecemento que non é, xa non falamos do Día das Letras Galegas, falamos do Ano das Letras. O Ano das Letras dedicado a un autor ou unha autora, a unha obra, a unha vida, a unha biografía que de alguna maneira poida ser exemplar ou poida servir de referencia para a sociedade galega polos méritos ou polas características da persoa a quen a Academia elixe para homenaxear durante ese ano. Como saben, o Día das Letras Galegas creouse por iniciativa de 3 académicos, Francisco Fernández del Riego, Ferro Couselo e Manuel Gómez Román, que no ano 1963 propuxeron celebrar un día ao ano dedicado a un escritor ou unha escritora e homenaxear a súa figura e que fose unha maneira de lembrar que a lingua e a literatura galega existía. Estamos falando do ano 1963. O primeiro ano foi dedicado a Rosalía de Castro, o segundo ano foi dedicado a Castelao, que foi unha posición bastante valente por parte da Academia, porque, estábamos falando da dictadura de Franco, non? Despois foi Eduardo Pondal e logo xa foron aparecendo outros moitos, case sempre dende o fío da historia, non? O que pasa que hoxe eso xa non é posible, porque, afortunadamente, as candidaturas e as propostas para celebrar o Día das Letras Galegas son enormes. Hai xente nova, como este ano Xela Arias, unha moza que morre con 41 anos, ou Lois Pereiro, por exemplo, un home de rock and roll que se celebrou o Día das Letras Galegas hai uns poucos anos,
e que morreu con 30 e poucos anos. É dicir, esos son casos un pouco excepcionais, non? Pero quero decir con iso que as asociacións culturais, os concellos, os colexios particulares, etc., propoñen á Academia todos os anos uns 20 e tantas persoas para que se celebre o Día das Letras Galegas. Por exemplo, hai unhas colectividades de Bos Aires que están propoñendo a Suárez Picallo, por poñer un caso, non? Que chegou hai poucos días. A Crecente Vega chegou hai poucos días. Outras colectividades dende México propoñen a Delgado Gurriarán, a Florencio Delgado Gurriarán, que é un exemplo da emigración da época de Carlos Velo, de Alejandro Finisterre, de toda aquela xeración de exiliados en México. Está Silvio de Santiago, tamén outra proposta, por falar somente de xente que está relacionada ca emigración, non? Ou co exilio, en algúns casos, non? Luis Xoane xa foi Día das Letras Galegas, Eduardo Blanco Amor tamén, Rafael Dieste tamén. Pero quero dicir con isto que cada ano o Día das Letras Galegas é unha explosión de actividade e agora, ademais, dende o ano pasado, ca pandemia e pois botamos man destas tecnoloxías como a que estamos utilizando agora, que nos permiten que o Día das Letras Galegas xa non quede nunhas celebracións presenciais, en asociacións culturais, en universidades, en colexios, senón que ábrese o mundo. Nas Letras Galegas participa xente dende Bos Aires, como é o caso, hasta Barcelona, Bruxelas, Londres, Río de Janeiro, por exemplo, ali está Nélida Piñón e está a Academia Brasileira das Letras, que tamén ten moita relación connosco. É dicir, que isto é unha especie de espallamento que estamos facendo e ademais é algo da que eu sou moi consciente, porque o que non se comunica non existe. E entón, para min, a comunicación, ainda que non sexa máis que por deformación profesional como xornalista, é fundamental para a nosa cultura. A nosa cultura é unha cultura do século XXI, non é unha cultura do século XIII. Ten raíces históricas no século XIII moi importantes, pero é unha cultura do século XXI. A unidade componse da desorde. Desordeno, mi amor, e dou co punto único do centro dos abrazos. Abrazo a desorde das ideas e sei que a unidade componse da desorde. A sorte de sostelo o mundo nunha ollada, sumámolo marchado. Pero Sira, ben, Sira, escólleme o atraco a man armada. Escólleme o atraco a man armada. Escólleme o atraco a man armada. Irás, dirás e virás. A sorte de sostelo o mundo nunha ollada, sumámolo marchado. Pero Sira, ben, Sira, escólleme o atraco a man armada. Escólleme o atraco a man armada.
virás, virás. Víctor, escoitei moi atentamente o que nos estás contando, ¿no? Como ti dices, os primeiros homenaxeados foron os clásicos. Claro. Os autores clásicos como Rosalía, Castelao, Curros Enríquez, Eduardo Pondal. Xusto Eduardo Pondal, xunto ao Muxián, Gonzalo López Avente, son os únicos homenaxeados da Costa da Morte que nos temos registrado, ¿no? Dos clásicos, Con lo cal, escoitándote, casi que poderíamos considerar de que xa non quedan máis clásicos para lembrar nun homenaxe. Mas ti xa nombraches ali que non sei se Suárez Picallo pode ser un clásico ou non, ou algúns outros. A comunidade, temos unha comunidade ali na Costa da Morte que ven reivindicando a candidatura de la Barta Pose. Tamén. Non sei os labartianos si van ter algunha sorte. Coido que imos ter que esperar moito porque non o sei, Carlos, pero a ver, volvo de antes. Nos primeiros tempos era sota cabalo de rei e era prácticamente coller a listaxe dos clásicos e a la ía, non? Hoxe, pois, afortunadamente, ademais dos clásicos que siguen e que están aí, que son unha referencia, por exemplo, a de García Barros, por exemplo, o novelista e o mestre, pois é outra das propostas que se fan e que chegan de vez en cando, mesmo Alfredo Brañas, por exemplo, que non que é outra que tamén dende as terras de Carballo, pois propoñen a Alfredo Brañas, pero hoxe hai moitísimas propostas, non? O que pasa que, como se elixe isto? Esas propostas chegan á academia. Ten que haber 3 académicos, polo menos, 3 académicos que presenten unha proposta no plenario. E o plenario, sobre esas propostas, opina e pronúnciase. Bueno, eu non digo que non pode haber 3 académicos que propoñan pois a la Barta Pose ou a calquera outro, non? E despois a escolla depende, eu diría que de 2 cousas, basicamente. Mirade, unha, que o clásico ou a persoa que se elixe teña unha obra de recoñecido mérito. Non ten que ser necesariamente abondosa. Cuantitativamente non ten que ser abondosa, ten que ser cualitativamente importante e significativa. E despois que a súa trayectoria permita unha reflexión social sobre a significación dun tempo, dunha actividade. Por exemplo, este ano o que é Xela Arias, que é unha moza con 41 anos, hoxe tería casi 60, non? Pero, bueno, morre con 41 anos, está chea de frescura, chea de vida, foi unha morte que causou moita impresión, pero ademais dunha poesía intensa, exixente, un pouco na liña da investigación poética do que pudo ser no seu día un Manuel Antonio ou algo así, é dicir, non. Pois ao lado diso ten unha tradición moi importante como editora. Ela participou na creación, era unha neniña, pero nos primeiros pasos de Edicións Xerais de Galicia, a partir do ano 1979-1980, estuvo entre os fundadores. Era a que descolgaba o teléfono e era administrativa, pero rapidamente xa pasou a ser editora, correctora de textos, logo traductora, etc. Por tanto, representa tamén esa explosión do libro galego nos anos 80. Principalmente unha das cousas que hai que buscar con máis violencia nesta vida é o prazer, porque é algo que temos bastante difícil de conseguir. E a lectura de poesía, eu aseguro que é un prazer. E outra das cousas que creo que é fundamental na nosa vida é o coñecemento,
a intelixencia, o coñecemento de nós mesmos por dentro e de nós mesmos como relación humana. E iso é outra cousa que está en todos os poemas, baixo diversas roupaxes, pero está sempre. A famosa movida da que se fala tanto, que foi un momento de extraordinaria actividade cultural en Galicia, no mundo da música, no mundo das artes plásticas, no mundo do teatro, no primeiro cinema, as primeiras películas, as primeiras longametraxes importantes estreanse no ano 1983, é dicir, representa un pouco toda unha época, toda unha xeración. Fronte a Carballo Calero, por exemplo, o Antonio Fraguas, que foron elexidos en anos anteriores e que representan a memoria da República, a memoria do Seminario de Estudos Galegos, a memoria da resistencia civil do chamado exilio interior, etc. Xela Arias e esas novas xeracións de mozos e mozas que nos anos 80 entran con forza na recuperación ou nun paso cualitativo do entusiasmo da cultura galega, que xa é a cultura da modernidade, da cultura, bueno, do rock and roll e agora a cultura do século XXI das novas tecnoloxías, da globalización. É dicir, esa cultura e, sobre todo, a época da explosión do libro, porque esos anos 80 foron uns anos moi importantes. E, por tanto, fixadevos, cada vez que escollemos unha persoa, danos pé para reflexionar sobre un capítulo da nosa historia. Porque a nosa historia e a nosa cultura é un edificio que se vai erguendo a base de placas, como decían os paisanos, non? É dicir, bótalle unha placa e vamos a botala ben asentada para poder logo botar a placa seguinte, non? E entonces cada placa é unha riqueza, é unha luz nova sobre un prisma que ten moitas caras. Convirás tamén no prezo que che propoñen as procuras. Pois volve, en ti, cando te vexas gabear as sombras a observar o pasto debruzado. Agarímate, abrázate, e beiré a leve cun dedo a ferida máis recente.
Permitime, Daniel, que tiene unha pregunta, pero ha falado moi ben de Xela Arias. Eu quería saber se tedes, seguramente tedes moitas aristas, si podes, que máis podes salientar, no, de Xela Arias, que é a homenaxeada neste Día das Letras Galegas 2021 na súa condición artística e literaria, porque coido tamén que ela representa unha loita tamén polo uso da lingua, no? Polo uso da lingua galega e unha loita tamén da muller, aínda vixente por atingir espazos que elas merecen ter. Mira, o da muller é un feito irreversible, afortunadamente, é un feito histórico. Moitas veces me preguntan, vostede agora na nova etapa esta da reelección ten unha executiva, na nova executiva da Real Academia Galega, leva con vostede 3 mulleres, son 3 mulleres e 2 homes. Eso significa tal. Eu sempre digo, non é ningún mérito, nin de Víctor Freixanes nin da Academia, é unha realidade social. É unha realidade social. Que pasa na Academia? Que na medida en que a Academia se vai renovando a base, os académicos somos vitalicios, era aquilo que decían que somos inmortais. Non somos inmortais, non somos vitalicios. E entón, eu quería que darlle unha volta aos estatutos para que puidese, bueno, a partir de determinada idade, sin deixar de ser académicos, que puideran ser académicos honorarios, de honra, e puidésemos rexuvenecer un pouco a institución. Pero o feito de que teñamos máis idade non quer decir que non pensemos con a cabeza posta no futuro. E o futuro é irreversible, a muller é unha realidade obxectiva. Mira, os anos 80, os anos 70 e 80 transformaron o país. E a realidade democrática a partir do ano 78-80, o Estatuto de Autonomía en 1981, dotou a Galicia dunhas ferramentas de traballo político e social e cultural que seguramente non aproveitamos todo o que deberíamos aproveitar, cuidado, seguramente, pero que aínda así permitiron un paso cualitativo e cuantitativo moi importante na cultura galega e na realidade social de Galicia. Galicia hoxe é unha sociedade do primeiro mundo, estamos en Europa, é unha Galicia de economía do euro, bueno, e temos uns desenvolvementos económicos con dificultades, porque non quere decir que non, ás veces estamos mal colocados, eso sí é certo. Pero, bueno, pertencemos a ese mundo e eu sempre teño unha visión mundial dos problemas, non só reducida ao noso currunchiño da parroquia, senón que hai que ver, os meus alumnos sempre lles digo, tedes que ver o que está pasando nos ranchitos de Caracas, tedes que ver o que está pasando nas villas miserias de Bos Aires, o que está pasando nas favelas de Sao Paulo ou de Salvador de Bahía, o que está pasando en Sudáfrica, o que está pasando no norte de África, nos saharauis, os exiliados, os refugiados que chegan á isla de Lesbos ou a Lampedusa, é dicir, o mundo é moi duro e nós somos uns privilexiados nese mundo. E unha das características que permitiu esa transformación foi a presencia activa da muller na vida económica, na vida científica, na universidade. Os meus alumnos, 80%, ou menos sei se 80%, pero 75% son mulleres na Facultade de Ciencias da Comunicación. Hai outras facultades máis masculinas, non? Pero en medicina, por exemplo, en medicina cada vez hai máis mulleres nos quirófanos, na enfermería, pero tamén na medicina especializada, etc. É dicir, que isto é unha realidade, está aí, que iso é inevitable. Por tanto, de alguna maneira, o mesmo pasaba cando lle dedicamos o Día das Letras Galegas a María Victoria Moreno, de alguna maneira estamos tamén poñendo no punto de mira ou no espello o papel da muller nesa nova sociedade, en esa cultura nova da que estamos falando. E Xela Arias representa esa muller nova, chea de vida, chea de pulo, chea de autonomía e de independencia, que decide un día ser ela, mesmo liberándose dos pais. Creo que é necesaria a desobediencia tanto no íntimo como no externo, non? Desobediencia por aquilo de non quedarse
atoutiñado, atascado, digamos, no que está previsto, non? Precisamente para abrir as ás tamén. Ela é filla dun personaxe fantástico que é Valentín Arias. Valentín Arias é un dos grandes motores do libro galego e da traducción galega nos anos 80. Foi xerente da Editorial Galaxia, foi fundador da Asociación de Traductores en Lingua Galega, é un dos grandes xigantes do libro galego nos anos 80. E os anos 80, como dixen antes, ademais do mundo da movida, da música, do cinema, etc., foron moi importantes para o libro. E aí está Xela Arias. É dicir, en Xela está a poeta, a creadora literaria, está a editora, moi comprometida ca calidade e co desenvolvemento da industria editorial neses momentos, está a traductora, que ten unha nómina de títulos traducidos de varios idiomas de todo tipo, dende o derradeiro moicano hasta o dublineses de Joyce, por poner un exemplo. Está a profesora, que nos seus últimos anos deixou unha pegada moi importante como profesora cando se decidiu a licenciarse en Filoloxía Románica e en Filoloxía Galego-Portuguesa e empezou a exercer como profesora nos institutos no ensino medio, e como muller, esa muller nova, independiente, autónoma. Por exemplo, o libro ese Darío a Diario. A diario, sí. Ese é un libro impresionante e ademais é un canto a muller consciente de que quere ter un fillo e educar un fillo para a liberdade. Darío a diario, fantástica invasión. Darío a diario, invasión sen ocasión. Invadiuseme a vida de cueiros e biberóns, de roupiñas pequenas e xoguetes de cor, de risas, choros, agarimos, de risas, choros, agarimos. Dis mamá, e consegue so
educar un fillo para non ser non é esa nai posesiva que quere ser dona do fillo, senón eu douche a vida para que sexas libre e douche as ferramentas para que aprendas a ser ti e a, como di, a dirixir a túa propia orquestra nun momento, nun dos seus poemas. Esa é a xela que estamos celebrando. Non oculto que pasa aí un pouco como a cando matan a Federico García Lorca, non? Decían os deuses, decían que os clásicos decían que os grandes personaxes, os deuses, sempre os levan pronto. Non nos deixan vivir máis que o tempo estrictamente necesario. Seguramente a xela pasou un pouco iso. Indagar e cuestionar a orde das cousas creo que é unha función que debe cumprir a poesía, senón para qué. Quero decir, se a poesía o que nos vai servir é para dulcificar o que xa está ou para cantar as posibles excelencias do que xa está, logo non serve para nada. Creo que a nosa función humana tamén non é un pouco cuestionar o que hai precisamente tamén para iso, para dar pé ou dar posibilidades a poder construirnos mellor. Intemperiome é un pouco iso, non? Coinciden as dúas cousas. Estar a intemperie, como seres humanos estamos a intemperie. Nos decidimos que facemos cas nosas vidas, aínda que moitas veces pensemos que non, pero o real da vida, a vida real, é aquela na que un se atopa a intemperie e se fai consciente de que quere estar na intemperie precisamente para tomar as súas decisións, pero tamén a intemperie ten esa outra posibilidade do medo a non ter os camiños, a tomar as propias decisións, que sempre ten unha parte perigosa, non? Pero tamén, por outra parte, creo eu, polo menos eu, intemperiome moitas veces, revoltome moitas veces, quero decir, procuro darlle a volta ás cousas, bueno, nese posible camiño que creo tamén obriga de nós como persoas, non? De cuestionarnos, de preguntarnos as cousas que estamos facendo para estar ben seguro do que estás facendo. Bueno, e tamén foi unha muller moi provocativa, non? E iso tamén influyó tamén na súa maneira de escribir, non? Bueno, provocativa, non sei en que sentido. Ou provocadora. A ver, era unha muller moi inconformista. Moi inconformista. Eu traballei con ela, porque fui un director de Edicións Xerais de Galicia dende o ano 87-88 hasta o ano 2002, que marchei para Madrid e ela, bueno, neses momentos empeza a traballar como editora externa e empeza a estudar a licenciatura de Filoloxía, e traballei con ela e era unha muller moi responsable do seu traballo, moi discreta, pero moi firme nas súas conviccións. Era unha muller que defendía as súas posicións escoitando sempre aos outros, pero ao final, cando argumentaba, non? E non era das que se deixaba guiar porque sí, sino que ela tiña o seu propio criterio. E nese aspecto representa moi ben a esa muller nova
que ademais non ten prexuicios, que senón que decide o que quere facer consigo mesma. Bueno, por eso yo le preguntaba, ¿no? Que Xela Arias ha vivido e traballado en Vigo, e seus traballos parecen ter unha mirada máis perto á vida urbana. Podeis ter algún punto de contacto con o inmenso proceso de migración e o medio rural cara a grandes cidades das últimas décadas? Bueno, está moi ben ese apuntamento, porque a nena de Sarria, que era como lle chamaban ao principio, ela nace en Sarria, nunha vila da provincia de Lugo, filla de un mestre, de Valentín Arias e de Amparo, a maior dos irmáns, moi responsable sempre na axuda na casa e na crianza dos irmáns, e moi noviños. Ela está tamén moi vencellada ao pai. Valentín Arias estaba moi vencellado a Avelino Pousantelo nas granxas aquelas de experimentación dos Fernández en Lugo, a Granxa Barreiros, que tamén é un dos que apoiou a Ricardo Carballo Calero no Colexio Fingoi. De feito, Xela, os primeiros aniños, pois foi ao Colexio Fingoi en Vigo, en Lugo, pero moi noviña marchan todos a Vigo. É dicir, e aí representa un pouco esa mudanza que se produce na sociedade galega dende os anos 60-70 para cá, que é o movimento da xente das aldeas, das vilas, das aldeas, do mundo do rural cara ao mundo urbano, con todo o que ten de transformación, de novos hábitos, de cultura, de novas maneiras de pensar, de novas influencias do mundo exterior. Hai unha transformación radical neses momentos. E Xela representa esa xeración. O que pasa é que Xela nunca renunciou a esa memoria e a esa raíz da aldea, a esa raíz de Sarria. Esa nena de Sarria era tamén a nena do Calvario, nos barrios de Vigo, e era a nena que se descubre o rock and roll, pero escribe as chupas de coiro, pero descubre tamén o que é ser capaz de crear o novo tempo sin renunciar á memoria e á tradición que ela traía de atrás, non? Nunca renunciou ao galego, sempre usou o galego, e xa dende pequeniña, pois chamaba a atención, porque, bueno, na casa todos os pais e a nai falaban galego con ela, e entón, pois, había todos os irmáns son igual, teñen a mesma forza, e o fillo Darío é unha maravilla, como ese rapaz, ese home, que é un home de 20 e tantos anos, 26 anos, debe ter agora, pois está cheo da personalidade e da forza que souberon transmitirlle os seus pais e os seus avós. E, por tanto, eso, para min é un exemplo de, gustaríame que o día 17 de maio poder expresalo ben en Vigo, cando cerre o acto das letras. Para mí é un exemplo da lealdade á lingua tamén das familias. Facer unha lembranza a como cando os pais e as nais son leales ao seu idioma e transmiten esa dignidade e esa grandeza aos seus fillos, estean onde estean, porque eu vivín durante moitos anos da miña vida fora de Galicia e os meus fillos viñeron comigo e os meus fillos son galegofalantes, nunca renunciaron ao galego, é dicir, porque a lealdade das familias, dos pais e das nais, falando cos fillos e as fillas en galego, é fundamental. É fundamental. Xa podemos despois pintar moitos decretos, pintar moitas escolas, que como non haxa unha lealdade na transmisión familiar, o caso de Daniel, quen lle ensinou a Daniel falar galego? Un home de Bos Aires, que nace en Bos Aires, que se cría en Bos Aires, que hoxe é un gaiteiro do que nos sentimos orgullosos e que fala un galego porteño estupendo. Pois o seu avó, os seus avós, porque naquela casa algo había, e ademais eso non quere decir que non se sinta argentino, que non se sinte que non fale castelán, ou, bueno, castelán non, argentino, porteño, e que non poida falar outros idiomas. É dicir, estas cousas non son incompatibles. Pero esa lealdade á raíz, esa lealdade ao corazón da patria, é algo que hai que tamén ser quen de transmitilo. Porque, como decía a miña avoa, nós aquí, ás veces temos moito vicio. E ter moito vicio significa non valorar o que temos e a primeira volvoreta que pasa por diante de nós a laímos como parvos. E non, podemos ir a volvoreta, pero non temos por que perder o rumbo.
Presidente, ¿usted tiene alguna pregunta más, creo, no? Sí, Víctor, ya íbamos para ir rematando, que no ano próximo, no ano 2022, sí, a nosa asociación benéfica e cultural do Partido de Corcubión cumpre os seus primeiros 100 anos de vida. Imos velliños ya para cara aos primeiros 100 anos. E gostaríanos xa para o ano que ven volver a ter a honra de falar contigo ou contar con a colaboración escrita para a nosa revista Alborada. Contades comigo sin dúbida ninguna. Oxalá puidese facelo ali, pero contades comigo sin dúbida ninguna. Non tedes máis que pedilo e eu nas miñas forzas estarei, colaborarei co que vos digades. Moitas grazas, Víctor. Coñézote e sei que vai ser así. Alégrome moito realmente e agradézote moitísimo por esta túa intervención. Moitísimo. Vou dejarlle o peche a Daniel, que é o conductor do programa. Bueno, dende xa quero lle agradecer moito as súas palabras que ten non só para mí, sino para a nosa emigración galega, que vamos quedando menos aínda, e xa hai bisnetos. Temos orgullo de ter un colexio como o Santiago Apóstol, que aínda sigue traballando pola cultura galega e ensinando a aqueles rapaces que xa ni siquiera son galegos, porque por aí hai algún chinés metido polo medio e demais, que aínda fala galego e todo. Entón estamos facendo sementeira, e iso é o máis importante. Digo estas palabras de parte da nosa emigración para o presidente da Real Academia Galega de Letras, para que o transmitan a todos os socios e digan que o galego dende a emigración aínda sigue vivo. Non somos conscientes diso, admiramos moito a vosa lealdade e a voso traballo, admiramos moito iniciativas como a que estamos hoxe aquí celebrando nesta emisión radiofónica. Dentro dunha semana estarei tamén cos amigos de Montevideo, de Sempre en Galicia, ese programa que está en antena dende o ano 1950, non? E para nós o Instituto Apóstol Santiago é un orgullo do que nos sentimos moi agradecidos. Só vou dar unha non sei se unha opinión, un consello, non me atrevo, porque a vos non son quen para dar consellos a ninguén. Pero, se queredes, a ver se sodes quen de incorporar a estes micrófonos e estas audicións aos netos, os rapaces novos. Furade se acaso ali no colexio, falade con Carlos Brandeiro e tal, porque eu, que tiven esta experiencia na radio en Vigo hai moitos anos, no Vigo urbano, non galego falante, os rapaces por sair na radio e facer programas na radio e presentar os discos e comentar entre eles os seus problemas e tal, ensayaban o galego na casa para poder despois falar galego diante dos micrófonos. Se sodes quen de traer a estes micrófonos ao lado de Carlos e ao lado de Daniel a un rapaz e unha rapaza que novos de 16, 17 anos que poidan usar a lingua, ainda que non a usen perfecta, é igual, pero pouco a pouco eso vai ser unha conquista importante, porque é sementar futuro. Eso é un pouco o que pensamos cando comenzamos con este proxecto de facer unha radio, que xa tivemos unas cuantas entrevistas con moita xente de ali, José María Lema Suárez, con Afonso Monjardín, e tanta outra xente, e tamén con os rapaces da nosa asociación, que tamén aqueles que están traballando na parte artística ou na parte da música ou da danza, damoslle o micrófono para que tamén podan expresarse e falar. E aínda temos que seguir máis nesa onda, porque é o que temos que facer, como di Daniel, é a sementeira. Temos que facer eso, temos que ser capaces de transmitir o que os nosos devanceiros transmitironnos a nós. Así es. Non estamos de paso, mas, como di o galego cando falou ali Víctor, a losa
a losa, a outra losa encima, cando a de abaixo estaba en firme. Así es. Pois contades connosco, comigo persoalmente e ca Real Academia Galega sin dúbida ninguna para ese traballo. Terminamos con decir que somos dignos representantes da sangre de Florentino López Cuevilla cuando decía todo o que poda facer por Galicia é sementeira. E é así. Unha forte aperta, Víctor. Moitas grazas, unha aperta moi grande a vos e a todas as persoas que nos están escoitando. Ben, e feliz día das letras, Feliz Moitas día. grazas. Moitas gracias. Hasta luego. Ao ir traducindo ao galego, estáse creando un patrimonio de lecturas galegas, non? Si se leen en portugués, está moi ben que se leen en portugués, pero quero decir que se escapa de seguir creando ese patrimonio, non? E penso que é importantísimo crealo, é dicir, abondar nel, non? Pasar todas as máis cousas posibles ao galego para que o galego siga recollendo esa categoría que necesita, non? E que se nos conformamos con ela en castelán porque o entendemos ou con ela en portugués porque se parece ao noso, creo que estamos machacando esa posibilidade, non? Sabes que de noite se acumulan os presagios, que os suicidios, os martirios son a fame dos delirios, que perder sería unha ambición preciosa. E delatas o tempo que analizas mentres palpas no brillo das cortinas pasos azulados de rapazas acendidas. E delata la tentación do río que iría un día así mansiño a fin, cos poucos estalos inundando desollarse, sabendo que perder sería unha ambición preciosa. Preciosa, preciosa, preciosa. Sabes que de noite se acumulan os presagios, que os suicidios, os martirios son a fame dos delirios, que perder sería unha ambición preciosa. Sabes que de noite se acumulan os presagios, os suicidios, os martirios son a fame dos delirios, que perder sería unha ambición preciosa, sabendo que perder sería unha ambición preciosa. Y así terminamos con un programa más de nuestro ABC. Nos vemos, un abrazo y hasta la semana que viene.
ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión. Buenos Aires, Argentina.